Que tal? Boas noites. A 27ª edición do concurso de Murgas chega esta noite a súa fin. Poden vela agora mesmo en directo a través de canalriasbaixas.tv e tamén da nosa canle de YouTube. Uns momentos falamos deste asunto, agora imos con máis noticias desta xornada en Pontevedra. 6,5 millóns de euros anuais durante os vindeiros 20 anos. Isto é o que cobrará a empresa que a partir de agora xestiona o servizo de abastecemento de auga e saneamento en Pontevedra. En a oposición ven certo escurantismo na contratación deste servizo. Segundo o PSOE Ciudadanos, do informe técnico realizado por Lagarde Oca, sai con notable vantaxe Viacua, a actual concesionaria. Non é aceptable que nun apartado técnico a diferencia de puntuación entre a primeira e a segunda empresa faga absolutamente inútil a oferta económica, porque a diferencia é tanta que prácticamente a concesión está otorgada de antemán. Nós pensamos que hai unha excesiva complacencia coa empresa actual. Está claro que lo que ha primado ha sido el conocimiento que tiene una empresa sobre la ciudad de Pontevedra y eso no es concurrencia competitiva para nada, y por eso vamos a pedir que se frene la mesa que hay mañana y que se haga algo mucho más abierto, mucho más transparente, contando con técnicos y contando con otra serie de sectores que aquí no se ha contado, cuando además en el Pleno no hemos podido participar para nada en este contrato y hemos pedido una comisión de seguimiento, una comisión de contratación en la que deberíamos de estar todos los partidos de la oposición, o por lo menos que en la Comisión de Economía el Partido Popular sí hubiera hecho un seguimiento que no hizo y no es el momento ahora de rasgarse las vestiduras. Pois ante estas acusacións, o voceiro do goberno local defendeu que este foi un proceso que se fixo con total transparencia. Raimundo González lembrou que mañá terá lugar a mesa de contratación deste servizo onde se pode pulir algún error. O nacionalista pide á oposición que deixe traballar os técnicos. E de todas maneiras, se teñen algunha dificultade de entender ou se teñen algunha dúbida, pois mañán na mesa poden facer todas as que queiran, porque son membros da mesa, a diferencia de moitos outros sitios onde os grupos da oposición non son membros da mesa. Por tanto, aquí, transparencia absoluta. E por outro lado, é dicir, eu faríalles expresamente unha petición que deixaran traballar aos técnicos, porque este é un informe, aparte da colaboración dunha asistencia técnica, firmado polo enxeñeiro xefe do Concello. Os concellos de Pontevedra e Poio non conseguiron finalmente que se amplíen as beirarrúas no proxecto da reforma da Ponte da Barca. O vicepresidente da Deputación dixo esta mañá que o proxecto presentado non respecta a normativa de accesibilidade da Xunta, que exixe 1,8 metros de ancho nas beirarrúas. Neste caso, nunha das marxes non se cumpre. A Consellería de Infraestructuras respostou os concellos de Pontevedra e Poio en relación á ampliación que solicitan das beirarrúas no proxecto de reforma da Ponte de Barca. Segundo a Administración Autonómica, por seguridade, a ponte non pode levar beirarrúas máis amplas, algo que Mosquera non comparte e considera que é cabezonería dun funcionario. Hai un problema que está aí que a veces nos pasa, non hai máis, sen ninguna acritude, quer dicir, simplemente, o sea, se hai un funcionario que se mete na cabeza que non se toca o asfalto, e con iso non se cumpla a normativa de accesibilidade, hombre, pois toque un pouquiño e cúmplase, nada máis, é o que está plantexando. Ora, a resposta é, non se pode facer nada mentre non se resolva, ben, xa se resolverá o outro. É así, quer dicir, a mí molestou outro día telo que dir así, pero non tuve ningún cauce para dicilo. Non é o meu estilo, non me gustou outro día telo que dicir así, é que intentei ser o máis suave posible. Ademais, o concelleiro en Pontevedra e vicepresidente da Deputación Provincial confirmou esta mañá que se non cambian este proxecto de reforma, unha das beirarrúas non cumpriría coa normativa da Xunta en accesibilidade. Esta é unha polémica tan absurda que nos remite ao poder que teñen algúns funcionarios. Eu estou seguro, e seino, e consta en primeira man, que non é un problema nin da conselleira, nin do director xeral, nin do director da AXI, non Francisco Menéndez, nin nada deso. Entonces, resulta que temos na Ponte da Barca carriles de 4 metros, para que vos fagades unha idea, os carriles da autoestrada como máximo teñen 3,50. Vale. E temos unhas beirarrúas dun 50, libres. A normativa de accesibilidade exixe un 80 libre. Vale. Hombre, como exemplo non é bo. Mosquera non entende nin comparte as razóns que dende a Xunta de Galicia alegan para non ampliar as beirarrúas desta ponte.
resulta que a razón era francamente peregrina, porque era, como hai autobuses que baten a Marquesina, claro, pois entonces amplías a beirarrúa xa baten menos, porque xa ten que ir máis separados, non? O sea, bueno, a ver, hai un cabezonamento, que repito, funcionarial, pero que nos está dando unha polémica absurda, radicalmente absurda, porque unha ponte urbana, totalmente urbana, como esa, pode ter perfectamente 6 metros, carriles de 3, 3,10, que chega de sobra, de sobrísima. Dende o Concello darán resposta á Consellería de Infraestructuras lembrándoles que incumpren coa súa propia normativa de accesibilidade e tamén solicitando unha vez máis a ampliación das beirarrúas no proxecto de reforma da Ponte da Barca. O Goberno da Deputación levará ao vindeiro pleno unha proposta para aprobar un expediente de modificación do orzamento, unha iniciativa que ten como fin incorporar un total de 30,8 millóns de euros de remanente das contas do 2017. Polo tanto, hoxe temos que anunciar, repito, 31 millóns de euros que moi maioritariamente van a ir directamente aos concellos para que poidan xestionar os seus proxectos. E repito, porque é unha verdade absoluta e contundente. Nunca se adicaron tantos recursos os concellos respetando a súa autonomía e querendo transformar a provincia a través das actuacións nos 61 concellos. Segundo Carmela Silva e César Mosquera, esta proposta é un reflexo fiel da boa saúde financeira da institución provincial. Este investimento irá destinado nun 98% aos concellos da provincia. Nese pleno de marzo aprobarase un plan a 2 anos, 2017-2019, por 11 millóns de euros. Deses 11 millóns, 7,5 irán destinados á mellora da seguridade viaria e da accesibilidade, así como a eficiencia enerxética. Desta maneira, financiaránse actuacións nos concellos con menos de 50.000 habitantes. E deses case 32 millóns destinaránse 4,8 a infraestructura da rede provincial e dos concellos, medio millón para a promoción turística e case 1,5 millón de euros para a mellora das instalacións do Centro Príncipe Felipe. Pois vamos a facer un plan de accesibilidade para para empezar a traballar, pero xa vamos a un edificio en concreto, o da Garimo, que llevamos a cambiar toda a cristalería exterior, todas as ventanas, e vamos a impermeabilizalo, non con a fachada trasventilada, non con a fachada adosada para mellorar a eficiencia enerxética, porque o que se gasta en calefacción é unha barbaridade e ainda así fai bastante frío ali. Entonces vamos a investir, creo que en Príncipe Felipe nos vamos a 1.325.000 euros en obras. Bueno, parte para facer o plan para novas obras e outro xa para executar obras. A Administración de Xustiza segue en folga en Pontevedra. As centrais sindicais informaron de que nesta xornada contaron cun seguimento do 92%. Un total de 60 xuizos se suspenderon hoxe na capital da provincia. Os voceiros dos sindicatos insisten en que o único que piden é unha equiparación salarial e que ata que a consigan non rematarán con esta folga indefinida. A Administración de Xustiza continúa en folga indefinida. Hoxe convocaron unha movilización que partiu do edificio xudicial da Parda e rematou unha delegación da Xunta en Pontevedra. Dende os 7 sindicatos teñen claro que se o goberno galego non move ficha, eles continuarán coa súa loita. É certo que se non van a mover ficha, a resposta está aquí. A resposta está nesta movilización, a resposta está no seguimento da folga, que sigue sendo como o primeiro día, máis do 90%, e a resposta vamos a dar contundente para que sí, movan ficha dunha vez e acaben coa discriminación. Están sufrindo os cidadáns, é unha lástima que Rueda non se dé conta de que noutros sitios, noutras comunidades autónomas, si se levou a cabo subidas para este ano, que están sendo efectivas desde xaneiro deste ano, e aquí por política de personal non queren mover ficha. Dende estes sindicatos queren deixar claro tamén á cidadanía que eles non queren unha subida salarial, que o que demandan é unha equiparación salarial co resto das comunidades autónomas deste país. A equiparación é de xustiza, somos corpos estatais, temoslo dito 1000 veces, eles sábeno, somos corpos estatais coas mesmas funcións en todos os lados de España e necesitamos, creemos que é xusto que teñamos os mesmos dereitos e as mesmas retribucións que nesas outras comunidades autónomas. Entonces, insisto, non é unha subida salarial, non se trata dunha subida sin máis, queremos unha equiparación, este é xusto, é de xustiza. Debemos de decir tamén á cidadanía que non estamos pedindo nin rechazando as cantidades que se están a decir.
o que estamos pedindo a non discriminación, tanto sanitaria como económica, como de amortizacións de prazas, etc. Quero decir con isto que non rechazamos 800 nin 1000 euros como se está dicindo, é mentira. A Xunta de Galicia está se dedicando a decir mentiras e algunha media verdade, pero verdades moi poucas. Nesta xornada a folga tivo en Pontevedra un seguimento do 92% e debido a mesma tiveronse que suspender na capital de provincia un total de 60 xuizos. Dende os sindicatos tamén lembraron esta mañá que cada día de folga supón unha perda de 90 euros no salario de cada traballador que secunda dita folga. O PP de Poio denuncia a irresponsabilidade do goberno local ao votar en contra da comarcalización do Parque de Bombeiros. Moldes non entende por que o rexedor poiense vota en contra dese proxecto, cando segundo apunta, ante a prensa, di que está a favor. Logo non se pode decir hacia a opinión pública nos periódicos, nas televisións, que se está a favor da comarcalización e despois votar en contra do que é dunha moción que aí é onde se demostra con votos e con feitos que realmente o que se quere é comarcalizar o que é o Parque de Bombeiros de Pontevedra. Logo creo que estamos nunha parroquia que é San Salvador, que é a gran prexudicada desa non comarcalización. Podemos ver como se prenden fogueiras dentro do edificio e tamén podemos ver que estamos ao lado e ao carón dunha residencia. Logo, se algún día existe unha problemática, oxalá que non, o problema pode ser moi grande porque habría que desaloxar pois unha residencia e demais. Logo, nós desde aquí o que lle pedimos ao Concello é que sea coherente. Declaracións de Moldes, como ven, ás portas do antigo hotel Golondrinas, que se atopa, segundo din, en moi mal estado, obrigando a movilización dos bombeiros moi a miúdo. Este edificio está na parroquia de San Salvador, igual que o Parque de Bombeiros de Pontevedra, por iso saben que se fose comarcal a resposta sería máis rápida, segura. Por esta razón, Moldes pide que o Concello de Poio sexa coherente coa realidade. Os populares demandan que o Goberno apoie a comarcalización e a soliciten xa ante a Deputación e a Xunta de Galicia. Tempo xa para repasar outras noticias deste xoves. O Concello de Pontevedra dá a coñecer o balance do programa Namorando, que busca prever a violencia machista entre o alumnado. A iniciativa conclúe que os rapaces teñen máis crenzas sexistas que as rapazas. No caso dos adolescentes, eles teñen máis problemas que elas á hora de detectar o maltrato. Este ano participaron 309 alumnos de cuarto de primaria de 8 colexios. A Deputación de Pontevedra vende abrir o prazo para que os concellos se sumen ao programa de Potermal 2018. Poderán inscribirse ata o vindeiro 5 de marzo mediante un acordo de adhesión adoptado polo órgano competente. A iniciativa busca o fomento do envellecemento activo e a mellora da calidade de vida, reservando prazas para persoas sen recursos. A concesión do parking Veteris na rúa Antón Fraguas interesa a empresa actual e a 3 firmas máis, cando no mes de novembro o concurso quedará deserto ao non presentarse ningún candidato a encargarse da xestión do aparcadoiro durante os vindeiros 68 anos. Agora estas 4 empresas solicitan ser invitadas ao procedimento negociado para atopar a adxudicataria para este recinto. Equipo J, Valdolérez, PTV, Leña Verde e Jana de Leria son os nomes das murgas que hoxe están a competir na final da 27ª edición que está a coller neste Sintres o Pazo da Cultura. Estas son as elixidas tras as 2 semifinais que registraron un éxito total de público. Igual que aconteceu coas fases anteriores, poden seguir a final a través da nosa canle de YouTube e tamén a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Ademais, esta noite, ao finalizar este informativo, ofreceremosles de xeito íntegro a segunda semifinal a través da televisión. O vindeiro luns ás 10:30 poderán seguir a final deste concurso de murgas, unha das citas máis populares do entroido pontevedrés. Coas murgas, que, como lles digo, poden seguir agora en directo, marchamos. Volvemos mañá a partir das 9:30 da noite. Pasen unha moi boa noite, señores. Adeus. Buscar o pan pola mañá. Si, sabes que al coche acabas tú pisándole. En zonas de 30 yo le doy. Vi como un destello estaba iluminándome. Carajo, era el radar, me pilló. Tú Fernando Alonso dijo la local, vete ya ahorrando más de lo normal. Pues aceleraste el coche mucho. Ya, pero no me digas por el carnaval. Tengo otra multa, no me jodas más. Siempre voy despacio para un viaje apuro. Despacito.
despacito, ahora con el radar pase despacito. La denuncia